Ola, moi boas noites, son Drenian para Esbardallando benvidos a unha nova programa, esta vez tematizada no mes de febreiro. Vamos a esbardallar sobre o tema do Entroido. Quería dar o primeiro de todo a benvida aos dos nosos convidados para a noite de hoxe. Comezar por Ants, benvida. Gracias. Bueno, meu nome é Antía Anz, o mote de toda a vida, porque é o que ten ter unha película en inglés sobre formigas que chamase como te chaman normalmente. Eh, bueno, aparte de xogadora de rol e máster de rol, bueno, desde fai moitísimos anos tamén eso, o que dixen, levo toda a vida acumulando información sobre mitoloxía galaica, así que intentarás aplicar o que se pode. Un placer. Alexander, Ola, moi benvido. boas. Eu son Alexander Weiss, un roleiro que ten moitos anos no lombo. E, bueno, pois fui aprendendo, estudando un pouquiño aquí e aló sobre mitoloxía galega, sobre historia, que é a miña carreira, e o que atrae o meu interés. Pois nada, benvidos. Bueno, a idea do programa deste mes era eso, falar un pouquiño sobre o Entroido, sobre todo o Entroido desde a perspectiva galega. España é un país culturalmente bastante amplio, hai moitas festividades desta índole cada provincia, incluso dentro de nós da Galicia temos variantes e parece un tema pois bastante prolífico. Bueno, darlle un pouco o enfoque das orixes e de como un pouco xurde toda esta tradición. Logo, cara á segunda metade, un pouquiño da entrevista, pois falar tamén, fiar un pouco sobre o tempo de lecer, sobre como nos divertimos e como incorporar incluso unha escena ou unha partida de rol, como vimos en moitísimas películas, eh, nunha partida de rol cara ao director, cara aos xogadores. Así que nada, un pouquiño falando das orixes do Entroido, que onde nos remontaríamos. Pois a verdade é que non ten os entroidos modernos, moitas tradicións, teñen unha orixe clara, sobre todo porque moitos entroidos modernos parten dunha reconstrución ou dunha formación en torno ao século XIX. Pero hai tradicións dentro dos entroidos que remontan a tempos de Roma e do paganismo. A festas como as Lupercais romanas que se celebraban en torno ao 14 e 15 de febreiro, as Saturnais do Nadal, as Bacanais, a adoración de determinados deuses como o Fauno Luperco, Saturno ou o propio Baco. Pero, bueno, estas festas pagás non está moi claro se son realmente di as antergas do Entroido. O Entroido, de feito, o nome Entroido, vén do latín introitus, que quere dicir a chegada, o comezo. É unha referencia á chegada da primavera. Así que serían unhas festas que se celebrarían para celebrar o inverno vai rematando, bueno, vai chegando a primavera e se caracterizan polo desenfreno, polo descontrol, pola celebración e por meter elementos subversivos, incluso alterar a orde social. Pero realmente o Entroido, cando se vai configurando como tal, é que a chegada do cristianismo na Idade Media. Mentras a Semana Santa e a Coresma son festas sagradas e que teñen formalizadas e que teñen o respaldo da autoridade e da Igrexa, o Entroido, digamos que é unha festa popular, moitas veces á marxe das autoridades, en ocasións perseguida e prohibida, pero que se segue celebrando. Entón, esta contraposición entre Don Carnal e Dona Cuaresma é o que vai configurando o Entroido, estas primeiras festas do Entroido. Imagino que te refires que está como
máis prohibida, máis polo tema, non sei se aí xa comeza a sátira da actualidade E, social ou de feito, moitos personaxes do Entroido son parodias, moitas veces de cregos, de señores feudais, incluso de persoas con nome e apelido que aparecen nestes desfiles. E, lóxicamente, esa crítica non sempre ben aceptada. Aínda que se entende que o Entroido é un período de esparexamento no que hai certa permisividade pois non sempre se ve con bos ollos. De feito, ao longo da Idade Media e despois, pois hai prohibicións por parte das autoridades, pero aínda así o Entroido síguese celebrando na clandestinidade ou en círculos máis pechados. sí, e logo encara a contraposición do que falabas de Don Carnal e Doña Cuaresma tamén, non sei se a parte gastronómica do Entroido e demais entra nunha prohibición do cristianismo de comer carne durante estes 40 días. De feito, hai quen di que o nome de Entroido ven eso, do latín introitus, que significa chegada, pero Carnaval parece que está relacionado tamén co latín de carne vale, a deusa a carne. É, digamos, como a última enchenta antes dun período de Por eso. xexún e da Cuaresma, vamos, no que se proíbe Mm. tomar determinados elementos. A última oportunidade antes de entrar nese período de abstinencia. É unha forma de cargar as pilas para... Os 40 Sí, días porque logo sen comer sí, carne. o sea, 40 días sen carne, ao mellor só os venres, pero normalmente en séculos anteriores a carne estaba prohibida eses 40 días, salvo que pagaras unha bula, e hasta Pascua non había oportunidade de volver catar, digamos, a carne. Sí, a dar renda solta á Tamén, gula. De feito, non, bueno, o que digo, tamén é a parte esta de carne de, o sea, entendemos carne de res, bueno, de porco, de res, etcétera, pero, o sea, algo que viña do mar podíase comer, o sea, o pescado podíase comer, o sea, era diferente, que era a diferencia, o sea, porque ahora é carne todo, pero ahora, claro, había diferencia, era carne vermella, que chaman. Bueno, aínda que o porco non é carne vermella, pero bueno. Sí, digamos. de feito, iba a mencionar que hai, na Idade Media está unha obra literaria, o libro do Bo Amor, de Juan Ruiz, o arcipreste de Ita, que describe dun xeito bastante festivo tal, a batalla, a guerra entre Don Carnal, que é apoiado por carnes e animais de terrestres, e Dona Coresma, que é apoiada polos peixes, por todos, polos vexetais e polos produtos do mar. Que eso tamén, despois, en moitos, nalgúns monasterios, utilizábase se tiña o monasterio preto un río, o que facían moitos, que non era raro, non era nen o primeiro nen o segundo, que tiraban na parte de arriba un porco e cando chegaba ao mosteiro collían, o sea, pescábano do río e como saía do río era un pescado, podíase comer na Cuaresma. Non é broma, o sea, hai escritos eso. Sí, tanto Ah, a búsqueda, digamos, do límite da permisividade sempre está claro. presente no ser humano, sexa ou a bula pagando, que eso Mm. sempre pasou que o, os cartos abrín moitos camiños, ou a inventiva, me imagino que ante a falta de cartos, boas son Mm. as boas ideas. Pero bueno, Dese estilo, o Entroido isto perdón. xurde, o Entroido xurde, digamos, na súa forma máis semellante á actual, na Idade Media, que cando tamén xorden as primeiras testemuñas, entre a contraposición entre ese tempo de abstinencia da Coresma e o do desenfreno e o de Don Carnal.
Pero de todos os xeitos, a Cuaresma, digamos, que é apoiada desde as institucións, o Entroido, digamos que aí, inda que ás veces nas cidades, en algúns sitios ten, digamos, certo impulso e certa autorización, é unha festa máis popular, máis que xurde, digamos, da resposta do propio pobo, que desde as autoridades. Sí, incluso como comentabas, ¿no? Cando se intentou prohibir, o pobo seguía na clandestinidade de a típica Sí, expresión a de ver, por exemplo, e logo, Mm. moitas veces, por exemplo, o Carnaval de Venecia foi prohibido polos emperadores austríacos cando se enfrentaron a cidade en 1797 por Napoleón, ca excusa de que as máscaras pois permitían aos venecianos conspirar contra o poder. Aquí en Galicia, en Vigo, nos anos 20, as autoridades do concello prohibiron os merdeiros porque creaban un montón de desorde nas rúas. E xa na época de Franco, en 1937, xa prohíbese o carnaval a nivel de todo o Estado. E non é esta transición que, digamos, volve a haber unha autorización oficial. Pero iso non quere dicir que durante eses 40 anos de dictadura pois non houvese grupos que a marxe das autoridades, sobre todo nos povos onde a presencia das autoridades era máis flexible ou polo menos facía máis a vista gorda, pois que houvese grupos de mozos ou de xente que disfrutase o momento como facían antes da prohibición. na vosa opinión, digamos, por que sempre está como dende a parte da autoridade, da Iglesia, sexa autoridade a nivel xustiza ou a nivel moral, porque sempre, digamos, desde o imaginativo colectivo, sempre se ve o carnaval como sátira, desenfreno, gula, incluso pode, a parte hai quen digamos, o asemella ca luxuria tamén, e aparte, pois, o que comentabas, no? O feito de ir enmascarado, pois, para conspirar, para cometer actos que non se deben, amparado na clandestinidade. Cal é a vosa opinión? Era iso xusto, o sea, era os 40 días antes da Semana Santa faise o desenfreno, faise a luxuria e a gula, o sea, utilízanse dous pecados capitais e despois tes os 40 días de, co- de cuaresma, de corentena, para chegar a Semana Santa puro, vamos a poñer entre moitas comillas, vale? Entón era iso, era a maneira de... Originalmente era iso, era a sacar a, as festividades antigas como algo negativo na parte de que eran pecados, o sea, era comer, era festexar. En cambio, o bo era estar na casa, estar facendo xaxún, o sea, facendo... Entón, era esas hai, creo que eran, se non recordo mal, 113 pasaxes na Biblia que poñen que falan do malos que son as festas que están relacionadas coa lúa, o sea, que teñen unha relación coa lúa chea, o sea, polo rollo de que eran as festas que se utilizaban antiguamente, o sea, era a maneira de clasificar as festas antiguamente. O sea, xa non só os romanos, tamén os celtas, o sea, o 1 de febreiro é o que chaman, espera un segundiño que se me vai o nome, prefiro miralo. O sea, o Imbolc, que é basicamente sí, a festa que hai basicamente de limpar, o sea, a que lle chamaban antiguamente a festa de primavera, de limpar para preparar de limpar o do inverno para preparar eh, para o brau. E, era todo iso, o sea, era
sobre todo é iso, as festas, o sea, cambiar, polo menos na miña zona, non se lle deixaba, eso non sei en todas as zonas, pero na miña zona, o sea, na zona do Ortegal, o cura non pode participar no carnaval, en ningunha das festividades. E aínda agora, o sea, aínda agora, non pode participar en ningunha das festividades. porque sendo Entroido é unha festa da que se invirte a orde social, na que hai permisividade contra certos actos que normalmente son pecado, como é a gula, ademais porque moitas veces a crítica social que leva aparellada o Entroido, xa sea nos personaxes ou incluso, bueno, nos discursos que se emiten, pois moitas veces son críticas directas, ás veces son incluso insultos obscenos e burlas que, lóxicamente, para a autoridade, pois, bueno, xa non digo que se sinte personalmente sinalado, como pode ser o bispo local ou un crego ou un señor feudal. Eh, digamos que moitas veces son actos como cando actualmente vemos un anuncio ou unha obra de arte que desperta polémica porque o mellor meteuse que a igrexa. Pois no carnaval este tipo de burlas, de actos que sinalaban a igrexa, que sinalaban o Estado, pois lóxicamente non estaban ben vistos polas autoridades. O meco de Santiago, por exemplo, que entendo que se O utiliza me- en máis sitios, pero é un exemplo. o meco é unha figura interesante, porque logo aparte utilízase precisamente moitas veces a queima do meco é a queima dunha persoa concreta. O Mm, mellor, bueno, tú, é mal visto a nivel local, entón aproveitas o meco para insultalo, para degradalo. Pero parece que está baseado, polo menos existe unha lenda real, que parece ser que o meco era un crego do século XVII chamado Juan de la Meca, mm. que ao parecer que empregou o dereito de pernada ou que de algún xeito abusou das mulleres da parroquia e finalmente despertou tanto desprezo e tanta animadversión que os veciños nos xuntáronse, enganárono e queimárono vivo. E cando viñeron as autoridades a facer xustiza, todo o pobo asumiu colectivamente a culpa de queimar a Juan de la Meca. E supostamente dai ven a tradición da queima do Meco. Sí, e Mm. mantense, digamos, bueno, antiguamente na escola se contaba e demais eso que eu que son da parte de Santiago, como unha tradición de alí, e digamos que era como mantense, ou eso nos contaron, como unha forma do pobo de avisar ás autoridades de si vos tedes o poder é vos, a autoridade sodes vos, pero usadeo Coidadiño. responsablemente porque o pobo ao final tamén pode despertar. Mm. Entonces, imagino que na parte máis pagana, digamos pre-relixión, esta parte de sátira non estaría, digamos, non estaría todavía presente nesta festividade. Imagino que a parte Pois satírica, depende do culto. sí, Depende do culto, porque fálase, por exemplo, nas bacanais e nas saturnais precisamente tamén o pobo aproveitaba, digamos, para facer festa, para facer burla, xa existe, o elemento está presente. Pero, bueno, non está claro moitas veces que as festas romanas sexan un antergo directo, pero sí que o Entroido tomou algún elemento destas festas paganas anteriores. Por exemplo, os lupercos romanos eran mozos solteiros que, bueno, na data do 14, 15 de febreiro, máis ou menos, iban ao monte, sacrificaban unha cabra en honor a Pauno Luperco, vestíanse co pelico da cabra e logo cunhas correas feitas tamén con pel, ían polas rúas, bueno, azoutando as mulleres e os homes que se cruzaban o seu paso. Iso é moi semellante ao que se facía, o que se fai agora en Ourense cos peliqueiros, cos cigarrós, cos vergalleiros. E logo, por exemplo, en Roma, neste tipo de festas era bastante habitual
de sacar unha vaca de madeira, un desfile. Enlaza todavía unha parte da festa do Entroido, un dos eventos é a chegada da morena, unha vaca de madeira ou un cabezudo con cabeza de vaca. Así que temos elementos destas festas pagás, aínda que se introduce no Entroido, aínda que ao mellor non co sentido orixinal. Sí, a min dame, non sei como vedes vos desde a moita máis información, dame a sensación que a veces o Entroido, a festividade a día de hoxe é como unha especie de caixón desastre no que colle un pouco de todo, os xigantes, os cabezudos, os moros e os cristianos, o meco, os cigarróns. Sí, pero a Exactamente, esencia original é a burla. Xa que nos vai tocar 40 días de aguantar sen comer, o sea, hoxe voume descargar e voume meter co cura, co alcalde, con todos os nobles, o sea, e voume soltar, porque despois xa farei eh, a cuaresma despois, pero hoxe non teño límite. e ademais iso, ser unha festa popular é un caixón desastre porque tampouco está formalizada. Vamos facer unha festa con todo o que temos, pero bueno, dá igual porque a nosa intención é divertirnos como sexa. E por iso tamén ten tantas variantes, tanto a nivel de Galicia como de España, de Europa. Cada cidade, ata certo punto, ten as súas propias tradicións, os seus propios personaxes, aínda que teña tamén algúns elementos en común. Eso digamos que é a historia local o que vai dando forma Sí. a cada Sí. as propias a propia imaxinación ou a propia actual, a veces moitas veces a mesma actualidade. Mm. Sí, porque logo hai tradicións que xurden en datas concretas. Por exemplo, en Ourense, en Eiroás, están o Entroido das Pitas, que parece ser que xurdiu a partir dunha boda que se fixo entre un home e unha muller viúvos en Ourense que coincidiu aquel ano co Entroido. Entonces esa boda incorporouse de forma burlesca o Entroido de Eiroás. O Meco, pois está relacionado con Juan de la Meca. Eh, Logo, tamén, por exemplo, o enterro da sardiña non se celebra en Mm. todos os lugares. En Laza, por exemplo, está o repartimento do burro. En Pontevedra, tamén cunha data concreta, é o enterro de Rabachol, o loro do farmacéutico Feijóo. Sí. E falando un pouco así da actualidade, da diversidade, os diversos entroidos como o entroido de verán e o que se moven a outras datas veñen, digamos, desta mesmas inicios ou son cousas diferentes? Por un lado, os entroidos de verán actuais son máis ben unha imitación do entroido propiamente dito. Tamén é certo Ujú. que xa en épocas pasadas, pois había, fora das datas do Entroido, había festas de disfraces, aínda que a un nivel máis, digamos, máis privado, máis reducido. Aunque E moitas despois veces tamén tamén teñen o unificado. O cuestionamento da autoridade, a burla ou simplemente pasalo ben. Porque as datas donde se move, digamos que o carnaval, non sei como se fixa nun orixe, me imagino que é o que decías do calendario lunar, do Imbolc, porque tamén bueno, eso. no, o sea, o que se fixa sempre é primeiro a Semana Santa, que vai a primeira lúa chea despois do como se chama, do 21 de marzo A primeira lúa chea de primavera. sí, a primeira lúa chea despois da parte da primavera, de cando se cambia para a primavera. Ese é o primeiro que se marca e despois vaise contando 40 días para atrás e cando toca o entroido. Sí, non estou seguro, creo que é o equinoccio de primavera, non sei se en galego é a Sí, mesma sí, palabra sí. ou Pero bueno, cando empeza a primavera. A primeira lúa chea despois de primavera cando se marca a Semana Santa.
cando se marca. Entón, que é bastante, o sea, con todas os rollos de que as festividades relacionadas coa lúa son festividades paganas, pero a maior festividade dos cristianos tamén está relacionada ca lúa, así que, pero bueno, é o de sempre. Sí, normalmente tenden Mm, como as festividades mm, cristianas, digamos, a solapar o anterior para, mm. digamos, coexistindo na mesma data que se olvide un pouco o anterior e conquistar así a costumbre popular. Mm. E de cara a Galicia, digamos, o máis conocido, digamos que sería para vos o entroido de Xinzo de Limia. Sí, as pantallas e os cigarróns e, bueno, os diferentes nomes O que lle triángulo teñan as máxico. diferentes zonas, sí. Digamos, alí é onde están os entroidos con tradición máis antiga, en Mm, Laza, o triángulo máxico de Laza, Verín e Xinzo, pero pouco a pouco tamén se han ido, foronse recuperándose outros entroidos tamén, xa sexa con tradicións propias ou de algún xeito inventando e actualizando a tradición. Os merdeiros de Vigo, por exemplo, que desapareceron nos anos 20 do século pasado, volveron a sair ás rúas a principios do século XXI. E, bueno, logo aparte dos cigarrós, dos peliqueiros e das pantallas, pois tamén están os vergalleiros de Sarreaus, os pelos de Maceda, os boteiros de Vilariño de Conxo, os bellarrós do Riós, eh, as gárgolas de Celanova, que tamén son bastante recentes. De algún xeito, o exemplo dos entroidos máis antigos os influiu nos seus arredores e a día de hoxe que o entroido volve a estar permitido en unha festa aceptada, pois tamén pois vanse desenrolando novas tradicións, novos xogos. Sí, ao final isto, digamos, cando falamos de unha festa popular, normalmente sempre vémolo da parte dos adultos, como de cara a uns anos, non sei se a partir da posguerra e demais, como que a xente adulta como que se corta un pouco máis e deixan as festas como para cousas de cativos, solo para non sei se bueno, esa viraxe é real ou é ao mellor un sesgo meu. a polo menos non sei noutras zonas, pero mm, o que volvo a dicir, Ferrolterra Ortegal é tanto podes ver xente de case 100 anos e xente de 6 anos facendo, bueno, non facendo o mesmo, porque hai como festividades diferenciadas, o sea, tes a festa esta que, que sempre me fixo moita gracia porque eu primeiro xogaba nesa festa e despois me entereime da de Ourense. Eu non controlaba todas pero a de tirar a fariña encima dos compañeiros, eu acórdome cando cheguei a Santiago que me dicían que eso era solo da zona de Ourense. Eu dixenlle no, o sea, no norte faise tamén. E dicíanme, no, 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 iso faise solo en Ourense. Eu, no, nosotros tamén, aparte, o detalle que nosotros tiñamos que ir especificamente ás panaderías, non podías coller fariña da casa. Tiñas que ir á panadería, pedirlle a fariña que lle sobraba era que tiñas que tirar. O sea, era que lle tiñas que tirar aos compañeiros. E a parte do detalle de, bueno, pero eso entendo que non en Ourense non se facía porque non, pero tamén o de tirar á ría. Pero bueno, eso é outra cousa, porque tamén se facía. Pero esa era a Eu festa creo que máis de, sí, de cando de desfase, de cando estás de adolescente. Despois, os adultos o que facían era o disfrazarse, o sea, cambiar completamente a apariencia para irlle a facer as bromas aos compañeiros. A xente que tiñan compañeiros de traballo que os tiñan visto toda a vida, o sea, todo o ano, ir disfrazado para facerlle as bromas. Non me estás recoñecendo, sabes, é a retranca, o sea, voute putear e vou fastidiarte, porque non me estás recoñecendo. Era dese estilo, vai dependendo das idades, claro.
Eu creo que tamén esa dicotomía de idades é máis acentuada sobre todo nas grandes cidades. Eu creo que no campo, a sociedade en conxunto é máis participativa, pero que nas cidades como que é algo que se deixa máis, máis da xuventude dos nenos. E a xente maior das cidades, polo menos en Vigo ou en Coruña, teño visto pouca xente maior disfrazada, en comparación ao mellor con Mm. Ourense, con Verín. Sí, aí parece Iso é verdad. Sí. que digamos que a sociedade de pobo, de aldea, é moito máis homoxénea, non? Van Mm. Máis todos... participativa, máis sí, no colectivo. Sí, facer polo menos o volvo a dicir, a mí na miña zona, facíanse, disfrazábanse familias enteiras do mesmo. O sea, sería dos romanos, do que sexa, o sea, empezabas a preparar, cando arremataba o entroido, empezabase a preparar xa o disfraz do ano seguinte, Sí, porque xa era pensaba, familiar, sí. pero familiar non solo de pais e fillos, era tíos, avós, era toda a familia enteira disfrazada. e cando Do xurde, mesmo. xusto vou aproveitar ahora que comentas que se empezaba a preparar o entroido do ano que ven os días seguinte de que remata o actual. Un pouco esta competitividade, me imagino que dentro da diversión sempre está pois a ironía, a crítica e a competitividade, en plan de quen ten o mellor disfraz, quen fai o mellor pasacalles. Isto ven desde o principio da festa ou xurde máis adiante? Xa ven desde a Idade Media, porque moitas veces esa competencia, falamos de familias, pero tamén era entre povos, entre barrios dentro da mesma Ah, cidade, incluso entre gremios e empresas, pois era unha forma de acadar certo prestixio. E aparte, tamén o incluso mesmo hai tradicións en Entroidos que se basean no enfrentamento entre barrios, entre batallas populares entre determinados barrios que ao mellor sempre foron dun xeito e os outros do outro. En Vigo, por exemplo, os merdeiros son unha burla dos campesiños frente aos pescadores. Dicías antes? no, dicía iso xusto, o sea, o de facer as retrancas, facer non solo disfrazarte como do pobo o sea, como do pobo do lado, pero burlándote da xente, sabes? Bueno, o sea, eh, mm, e a maiores tamén facendo o que é bueno, na miña zona chamamos a retranca, que lle chaman de outra maneira, pero basicamente facías unha competición entre homes e mulleres meténdose uns cos outros, sabes? O sea, Sí, unha forma de sí. avivar as rencillas, rivalidades Mm. de sempre, ¿no? Entre Eh, gremios, barrios, povos. sí. Os motes da xente donde saían era no Entroido, sobre todo. Vale, é unha dúbida así un pouco a nivel personal, non sei se a xente da audiencia tamén. Vemos, fai uns poucos meses, temos a festividade americana que hoxe en día tanto bula está collendo no país, o Halloween, que tamén trata sobre disfraces. Ujú. Entón, o carnaval influese un pouco, non sei se que era os cativos que vían os disfraces de terror, como en Halloween non se festexaba, aproveitaban esas disfraces cara ao carnaval noso, ou onde se dá esa viraxe cara aos disfraces de terror, a fantasía de, pois, lobisomes, vampiros, e dar sustos, xa pasando da... Bueno, eu pola parte pero eso xa sería para outro podo falar moi largo de iso, porque o meu pai é de Cedeira, en Cedeira fíxose sempre os amaín, o sea, Ujú, sí, faime moita gracia o de porque, non é só os cativos, é que cando xa o meu avó e bisavós e demais, eles xa se disfrazaban, e se disfrazábase para dar medo nesa época.
o carnaval non era para dar medo. O carnaval era para desfasar, o 90% da xente era para cambiar, o sea, se eras de aldea, o que facías era poñerte a roupa da muller, ou se eras unha muller, poñer a roupa do home, sabes, poñer a cambiar a esa, e durante un día facías do teu home, ou facías da túa muller. Entón tiñas os disfraces das cousas que tiñas na casa. Pero era máis para Para diversión. eso, para facer un desfase, facer unha diversión, non era ese estilo de medo, de dar medo. O que pasa é que agora sí, agora os cativos, o sea, agora disfrazaste do que queres. Claro, E de paso, reciclas o traxe do Xamaín. xa. Tamén. Sí, o mellor eso sí, sobre todo en certas zonas de Galicia se mantivo máis a tradición do Samaín, pero digamos que a época dourada do Halloween hoxe en día é recuperada das películas de Hollywood directamente, ou polo menos esa sensación. Incluso hai quen cando se fala desto, ¿no? No, Halloween, porque o celebramos aquí? Por exemplo, ahora vivo na zona de Toledo, Madrid. No, claro, eso agora é todo americanizado, todo vendalano. No, en Galicia sempre se fixo. Eso inventache desa hora. Son cousas que non ten... Sí, sempre hai como unha confrontación en plan Xa, de... pero é o de sempre, o sea, inventámoslo agora, pero o meu Sí, bisavó a xa ver, o facía, sabes? A ver, eu aparte teño disso, nos familiares pobos que sei moitas veces, que o celebraban, e moi maiores. Sí, perdón. pero iso, nos pobos moitas veces consérvanse tradicións que se perden logo nas cidades e logo, claro, Ujú. parece Claro. que logo volven a resurdir o mellor baixo outra forma e parece que nunca se fixeron, pero o mellor Mm. incluso 50, 60 anos antes facías. Sí, de feito agora, como bucees un pouco nas redes, incluso hai xente que dubida da herdanza celta de Galicia, Xa, pero encontras un eso pouco... iso é o de sempre, o sea, porque de maneira normal a xente que nas cidades non se facía, ou polo menos non se facía tanto, pero cando por exemplo, alguén de Santiago, cando lle dixo de o sea, Samaín non se celebraba, e cando lle falas dos, como se chama? Dos colares de castañas, que teñen un nome que ahora mesmo non me sae, todo o mundo dixe, sí, sí, iso sí que se celebraba. Entón, vale, celebrabas unha parte, o sea, non digas que non se celebraba. O sea, sí que se celebraba esa parte que ti coñecías, claro, non se celebraba, por exemplo, como en Cedeira, que en Cedeira, por exemplo, non se utilizaba o das cabazas, non se utilizaban cabazas, a cabaza utilizábase para facer o dulce específico da zona, pero o que sí que se utilizaban eran nabos, que se vaciaban e poñíanse nas corredoiras, nas máis oscuras, porque aparte o nabo é blanco, entón sí que parecía unha cabeira, sabes? O sea, daba moito máis medo que unha calabaza. Pasa que a calabaza é a que teñen en Estados Unidos, claro. Sí, hasta donde teño entendido, a tradición orixinal sempre foron nabos, Mm. cara a Inglaterra, como a especie de, como facemos nós cas uvas, non? Nunha época de sobreproducción de cabazas foi algún Mm. comerciante avispado que aproveitou para desfacerse da súa exceso de produción e facer o seu agosto. E como dicía o meu compañeiro antes, o de ti tes unha festividade e de repente hai algo que é moi destacable como o da boda, absorbémola e convertímola en nosa, sabes? O sea, isto fíxome moita gracia, vámola meter. Sí, Porque aparte de eso, Entroido é un caixón desastre. Mm. Esa tradición foi moi graciosa, isto tivo moita sona, e aparte, ata certo punto, continúa cada ano cando nos desfiles de Entroido, pois aparecen o mellor alusións a persoaxes que foron famosos ou que son famosos ou unha noticia que saiu no xornal ou, bueno, digamos, unha forma de lembrar todo eso, bueno, facelo partícipe do Entroido.
Sí, como noutras, por exemplo, noutras comunidades, non sei hasta que punto vos vedes a similitude esa actualidade o demais na zona do Levante, Barcelona, Valencia e demais, as súas fallas, os seus As ninots, fallas. móvese como a seguinte festividade enlazando co lume, que fan o seu, en vez de disfrazarse eles, fan, digamos, a súa estatua eh, para logo prenderlle lume e limpar esa sátira. Pero Ou as ten chirigotas a do mesma, Carnaval de Cádiz. claro, ten a mesma, sí, as chirigotas, sí, ten a mesma esencia, é a burla do que me vai impoñer despois estar metido na casa. O sea, en vez de disfrazarme eu para meterme con, o sea, para burlarme desa persoa, o que fago é poñer unha escultura, burlarme dela e despois queimala. O sea, un pouco tamén como o meco, o sea, Sí, exactamente. mm, O rollo do meco que logo, digamos, é unha especie de tradición similar que se move como a seguinte festa que sería a seguinte data no que volve a estar permitido facer eso, ¿no? xa. Pero é a mesma esencia, é burlarse do que me vai impoñer um, a austeridade no resto do ano. Algún así, algún carnaval, algunha festividade pequena que vos guste destacar que non se conozca moito? Bueno, aparte do triángulo máxico, do que xa mencionamos, Mm. pois habería que hai un aspecto do Entroido que, bueno, quizás non é tan destacado, pero que tamén é interesante que como ritual ou cerimonia de fertilidade. Isto maniféstase nuns entroidos da costa atlántica e tamén, aínda que tamén os hai no interior. Son as figuras dos galáns, das madamas, os madamitos, as madamitas, que basicamente están baseados en mozos e mozas que ca chegada a primavera caían ás rúas a buscar parella engalanados as súas mellores galas ou vestidos de branco indicando que estaban dispostos para casar. Eso sería outro aspecto do entroido que, bueno, non é tan importante o mellor como a sátira ou a burla, pero que tamén está presente. E logo tamén estarían, por exemplo, o entroido de Deza ou do Ulla, o enfrentamento dos xenerais, é un entroido que arranca do século XIX e parece que está relacionado ca guerra contra os franceses. No dos cabaleiros, sí. Alguén decidiu reciclar o traxe militar e, bueno, pois, que mellor co entroido. E como recordades vos, digamos, a vosa conexión con todas estas festividades e demais de cativos? Porque eu, por exemplo, ahora que falamos de diferentes tradicións e de cousas eu o que recordo é en Santiago, en Compostela, pois o desfile típico de carnaval, onde se vai ir desfilando todo o mundo. Eu recordo ser moi cativo estar na Plaza de Galicia e preguntarlle a miña nai: Eses de que van disfrazados? E de onde ven isto? E por que estes van de como que van casar? E por que estes van de militares?" Así pouco a pouco, pois a curiosidade por cada parte digamos, do desfile de carnaval que tiña como a súa explicación. Mm. Eu polo menos, bueno, o que xa dixen, o sea, a parte esta da diferencia de cando eres pequeno disfrazaste coa familia, cando eres, bueno, cando eres adolescente xa vas por libre co grupo de colegas facendo as locuras, o sea, facendo as bromas, tirando, collendo a facendo as competicións entre grupos, collendo a un do grupo que acaba de quedar solo e tiralo, intentarase tiralo á ría cando estea en marea chea, non en marea porque senón mátalo, pero bueno. O de embadurnalo en fariña, o sea, a mí faime moita gracia, por exemplo, cando en Cargat, que é unha páxina que, bueno, agora creo que xa non funciona, pero
facían listas de festividades, listas de... É unha páxina americana, bueno, si, americana. Listas de diferentes cousas e teñen dúas veces que nas listas de festas máis raras do mundo teñen dúas galegas, unha é a Rapa das Bestas, según eles é rara, bueno, e a outra é o Entroido de Laza, porque parece, creo que era o de Laza, o que se utilizan formigas cabreadas, Formigas. que sí, non? É o de Laza. É o de Laza, sí. É o de Laza. O sea, a eles pareceulles unha cousa exageradísima de rara, o de coller nunha bolsa de papel unhas formigas, cabrealas, porque encima xítalas e despois tirarlle encima a xente. Claro, de maneira normal, pois, sí, claro. O sea, é raro, pero a mí pareceme algo normal, pero claro. E o Entroido de Laza ten esas características que sospeitas e non se pode afirmar con certeza porque para moito tempo e até que punto foi, digamos, vencellado a unha festa pagá ou ocorreuselle alguén máis adiante, pero sí, o tema das formigas, o repartimento do burro que en vez do enterro da sardiña, ou a baixada da morena, a vaca do monte, pero sí. En canto que se refire a min, a ver, é unha festa que lembro cando era pequeno con moita ilusión no colexio. Na aldea non se celebraba tanto, aínda que normalmente baixábamos ata a cidade de Verín a ver en familia os cigarrós, os peliqueiros e tamén logo o desfile que se facía. Nas cidades moitas veces o desfile digamos, unha influencia os grandes desfiles de Entroido que se fan polo mundo adiante. A día de hoxe vese moito traxe de Brasil, de Tenerife, cun aspecto máis exótico, máis tropical. Sí, esa era unha pregunta que tiña aquí para facerllos, porque falamos dos inicios e falamos de Roma, de digamos, de civilizacións moi europeas, ¿no? Dentro do noso... Pero ao final o carnaval, o feito de disfrazarse, é unha costumbre que se estende no ser humano alá onde vayamos. Sea Latinoamérica, sea, inda que sea outra data, sea o Halloween de Estados Unidos, sea... Vas a Tenerife, ali fan o seu carnaval, fas a Brasil, ten outro carácter, pero sempre, ao final, o que permanece é o disfrazarse, o ampararse en non son eu para facer as cousas que normalmente non farías. O Mardi Gras, o Mardi Gras, sí, pues, creo que o dixen ben. O sea, o de Nova Orleans, mm, tamén. Que ese xa ten un poquinho máis o da luxuria máis exagerado, pero sí, o sea, Sí, o tema da luxuria, digamos que sería eh, o típico carnaval veneciano de Italia, ¿no? Mais tamén. o Mardi Gras. Outras veces están relacionados entre eles, porque nun mundo globalizado e a medida que se estenden as tradicións, por moitas veces adoitanse, bueno, o O Entroido de Brasil, por exemplo, configurase sobre todo a partir do século XIX, entre a participación das élites do Imperio Brasileiro e tamén as tradicións dos escravos a xente criola. Eh, no século XIX, pois, os blocos, os barrios de de Xaneiro, que digamos, o primeiro gran carnaval de Brasil en configurarse, pois vai adquirindo unha dimensión propia, pero é relativamente recente. Aínda que os portugueses o introduciron en época colonial, realmente o entroido, o carnaval de Río de Xaneiro, configúrase no século XIX. En moitas A escolas de maioría das, samba, sí. eso introdúcese no século XX, cando tamén o Brasil, buscando elementos de identidade propia,
pois xa sexa a música do samba, xa sexa eh, arte marcial e o baile da capoeira, pois tamén utiliza o entroido, o carnaval, como unha forma de distinguirse fronte ao mundo, como, digamos, un elemento de mitoloxía propia e tamén, como dicilo, un elemento de propaganda. Si, unha exaltación de identidade propia, non? Sí. Máis alá da cultura que viñan eso, dos portugueses, de aí ven a lingua e demais. Falando da lingua dos portugueses, volvendo un pouco ao noso carnaval, por exemplo, como vedes a relación do carnaval e o uso da lingua galega? Ves algunha relación? Mm, Culturalmente, eu diría que o entroido, como xa mencionamos, aparece moitas veces vencellado a festas gastronómicas ou elementos gastronómicos. Mm. Literariamente emprégase en varias obras literarias, pero digamos que non creo que a lingua sexa un elemento de primeira orde, por así decirlo. Eu, digamos, a miña conexión deste tema, por exemplo, como vivindo en Santiago, o que falábamos das cidades, hai como moito máis desapego. Por desgracia, Santiago, ca chegada dos estudiantes e demais, como pasa creo que en Coruña, non sei dicirvos, ao mellor Lugo, Ourense, Vigo, hai unha época, un movimento de que a confrontación, de que a xente máis culta, a xente máis eh, cosmopolita utiliza o castelán e relegan o galego a entornos de aldea. Entón, nos anos 90 e tal, digamos que cando a festividade do Entroido volve dos barrios e volve a tal, é cando sintes a xente que volve a falar de galego, volve a falar, non fala de carnaval, fala de Entroido, fala das caretas, fala do... Entonces, recuperando términos, como que che evoca un pouco a volver a utilizar máis a lingua que Eu está un creo Sí, que pouco perdida. realmente estamos frente a unha nova dicotomía. Se falábamos antes que o entroido era unha festa popular frente un desafío á autoridade vixente, Ujú. ahora digamos que hai un enfrontamento entre o pobo, o pobo baixo contra unha élite cultural que considera unha subcultura, unha cultura máis baixa. esa, por exemplo, na, eso, volvo a dicir, na miña zona, por exemplo, o que facíamos moitas veces era eh, se algún iba disfrazado de alguén, o sea, fijo, que chamarían, o sea, de alguén de ese, empezaba, collía cancións clásicas galegas, o sea, por exemplo, a que sempre comento, sempre que me fai moita, que a que utilizábamos, a que fixemos nosotros era a de Eu chorar chorei, pero poñéndoa en castelán, pero poñéndoa moi mm, poñendo con entonación de Burlesca. burlesca, ¿sabes? Yo llorar lloré el domingo a la tarde, ¿sabes? Era ese estilo de volve a ser o mesmo, o sea, o de burlarse de que De das outro grupo identitario, sí. sí, Entes, sí, sí. Sí, eu vivín, digamos, o contrario, os rapaces Mm. de ali de Compostela que disfrazábanse ca roupa do seu primo, do seu familiar da aldea. Ah, mira, son da aldea, eu vou co bastón, vou entre os porcos. Sí, de esos sí que o vin tamén en Santiago, sí. Digamos, é un mismo Ya. a confrontación do oposto e de tirar do que Mm. tiñas por casa. Ou te disfrazar de muller, ou de home, ou de xente da aldea cando eres da cidade, ou viceversa. Sí.
Vale, entón, para virar un pouquiño, achegarnos un pouquiño á zona do rol, quería saber como vedes, digamos, como falamos de Brasil e falamos do demais, digamos, penso que podemos establecer unha relación entre o ser humano que ten a liberación dende o punto de vista psicolóxico de pasar o seu tempo de lecer disfrazado, actuando, amparado na clandestinidade, é como unha liberación de non ser ti mesmo. Que opiñades Ujú. neste tema? Diso teño un compañeiro que sempre cando facemos, ahora xa non xoga tanto, pero cando facemos as partidas, el sempre fai como un inicio da partida que é de deixar a mochila das cargas de todo o día e pechas os ollos e cando os abres eres a outra persoa. Eres a persoa que, o sea, o personaxe, perdón, outra persoa non, o sea, eres o personaxe. Do mesmo que dicía eu antes, o sea, en vez de ser disfrazarte físicamente, estaste disfrazando psíquicamente. Entón, pero o da carga, o de deixar a mochila da carga, de todas as cargas do traballo, da vida en xeral, e aplícase tamén ao entroido e tamén ao rol. Claro, o sea, será durante esos 3 días, bueno, en algunhas zonas durante todo o mes, pero normalmente son 3 días ou unha semana, ou 2 horas nunha partida, o sea, iso sábese e calquera persoa que eu non estudiei psicoloxía, pero sí que leo moitísimo de psicoloxía porque quixen estudialo, pero non puiden. Eh, pero ese momento de que aparentas colles o rol de outra persoa, do teu personaxe, axuda non só a ver as túas cargas de outra maneira, senón a facer como o que lle chaman un pantallazo azul do cerebro, o sea, facer un salvapantallas. O sea, nese momento o cerebro non está cargando cos teus problemas de todo diarios, entón está por un momento tes un momento de relaxación que iso axuda moitísimo pa ti mesmo a posteriori, sabes? Entón, iso, ese momento de que ti non es ti mesmo, o sea, ti deixas o sea, deixas de ser ti mesmo, axuda moitísimo en canto á psicoloxía. Ese, utilízase en Android, utilízase en rol. O sea, é a mesma base. Alexandre, ti Eu como... tamén diría que, por un lado, eso, porse na pel de outro persoaxe, porse unha carauta psicolóxica, por un lado, é un desafogo. Axuda a desconectar cos problemas cotidianos, axuda por un momento digamos, a facer unha descarga de adrenalina e tamén axuda a porse na pel da outra persoa. Moitas veces o mellor adoptando outro persoaxe, pois ves outro tipo de problemas, outro tipo de situacións que o mellor sen estar na súa perspectiva non te darías conta. Así que eu Ujú. diría eso. Espírito de controido, o rol ten moito eso, de desafogo, de desconectar coa vida diaria e meterte nunha fantasía na que podes desafiar as autoridades ou as élites e burlarte delas, ou simplemente podes adoptar un personaxe e, digamos, vivir a través del. Sí, sería como unha forma de ampliar a empatía en xente que o mellor non ten tan desarrollada, estar na pel de outra persona e sentir o Ujú. que pode sufrir, non? Exactamente. E despois xa tamén, aparte de se queres facer, o sea, porque non só te disfrazas o mellor cando estás no Entroido, hai moita xente que fai tamén, o sea, o LARP, o sea, rol en vivo ou disfrazaste cando estás na partida, tamén pode ser, o sea, se vamos ampliando, todo ten relación. Sí, aí mesturando os dous temas, Mm, em, claro. tamén facer, bueno, unha
unha mención ao evento que farán as compañeiras de Galicia Rolera, o seu evento agora de Entroido, onde aproveitando, me imagino que os días festivos nas zonas que sexan ou o propio fin de semana, salen máis partidas máis tematizadas de rol, e entonces mandarlles un saludo e a todos os que vexades isto de teñades ganas de apuntarvos ou de probar por primeira vez o rol, aí tedes unha oportunidade única, porque estes eventos son moi bons para chegarse ao hobby. Entonces, quería comentarvos isto. O rol dentro dos entroidos. É decir, isto me imagino que será unha cousa nova, porque cando ti te disfrazas e participas dun carnaval, estás interpretando unha personaxe. Pero non é un acto tan consciente, tan preparado como, digamos, unha partida de rol. Onde pensades que empeza a xente a aproveitar a data do carnaval para xogar o rol? Hai unha relación directa, é completamente moderno. Eu diría que hai entroidos no que, por así decilo, hai escenifícanse momentos ou escenas teatrais, como Ujú. o mellor cando se xuzga o meco, ou o mellor, por exemplo, volvendo a boda das pitas de Iroás, cando se fai esa parodia de boda na que chega a Garda Civil, donde o crego denuncia o entroido, pois son, digamos, pezas teatrais que ata certo punto poden ser similares ao que se fai nunha partida de rol, porque moitas veces o rol non deixa de ser teatro improvisado. Mm. Entón é unha, digamos, unha correlación lóxica de aproveitar, pasar dunha cousa a outra. Antes de deixar de todo o tema da psique, da psicoloxía humana, por exemplo, tamén parece un factor, moita xente que ao mellor comeza a xogar o rol, aínda que sexa en rol de mesa, non un acción en vivo ou live action, como que lle axuda poñerse unha máscara, actuar desde o personaxe e perder, digamos, a vergonza do salto a interpretar completamente. Penso que é unha cousa bastante común que todos empezamos a xogar, no, pois o meu personaxe di vai aquí, fai alá, e cada vez pouquiño a pouco vas metendo a interpretación de xa falar por el, xa actuar como el, moverte. Era incluso a maneira, o sea, eso, a maneira de falar, a maneira de moverte, a maneira incluso de os xestos e todo. O sea, Sí, porque precisamente levar unha carauta pois axúdate eso, a perder a vergonza, a desinhibirte, a moitas veces incluso, como dicilo, buscar mellorar a interpretación, pois ao mellor engadindo este xesto ou mellor engadindo estas palabras habituais, pois ao mellor o persoaxe queda mellor ou faise máis crible cara ao público. Sí, eu a verdade é que non levo moito tempo xogando o rol, sempre foi unha cousa que me chamou a atención e tal. Empecei pois típicos xogos de mesa, típicos xogos de cartas, e foi pois xusto foi moi conveniente porque un par de anos antes da pandemia eu de moverme do entorno do videoxogos ou xogos de rol masivos online, sempre ves a xente que está roleando, que está metida no seu personaxe. Empezas a buscar, empezas digamos, a facer conexións e aí foi onde empecé a buscar pois directos de Twitch, xente que fai rol, xente que che axude a aprender. Chegou pois o momento de máxima de máximas non sei como decirlle, como máxima subida exponencial da audiencia de rol, que foi a pandemia, máis que todos estamos na casa, e unha das actividades
webcam a webcam, digamos que é unha das actividades para mí máis satisfactorias que se pode facer, aparte de xogar a videoxogos ou demais. Entonces, tamén aproveitando, digamos, a bula de internet e da fama pois de series americanas como Critical Role e toda esta xente que se abriu o seu grupo privado, o sea, estas cousas que solo pasaban a clandestinidade, abriunos unha pequena fiestra para poder asomarnos e compartir das súas tolerías. É eso, a época onde ahora mismo me encontro de perder a vergonza de chegar, vou interpretar tal personaxe, pero buah, vanse rir de min, como me vou vir tan arriba, estás moi motivado, entón sí que ás veces diste, pois poño unha careta e ao mellor dame menos cousa. Claro. Unha careta ou un maquillaxe, mesmamente. O sea, unha careta ou un maquillaxe, unha perruca, o sea, é o Unha mismo que capucha. no entroido. Unha capucha, o sea, e xa está, sabes? Pero é o mismo que no entroido. Se non me recoñecen, podo interpretar o mellor o papel. Tamén polo das cámaras pasa moitas veces porque, por exemplo, en mesa moitas veces non te estás vendo a ti mesmo. Entón non é o mesmo. Pero nas cámaras estás te vendo a ti mesmo e hai veces que costa máis o de estás vendo como estás interpretando hai veces que o que lle chaman o síndrome do impostor é máis exaxerado porque estás dicindo parezco un tolo como estou facendo, sabes? Entón estás dicindo vanse rir de min, estás ti autocriticando máis que en mesa que ti normalmente non te ves. Polo menos é a miña impresión, sabes? Ti como ves este tema, Alexandre? Pois en gran parte estou de acordo. Eu creo que precisamente se tapas a cara cunha carauta e pensas que non te ven ou non te coñecen, pois de algún xeito, pois senteste máis valente, máis desinhibido. Como un cigarrón que ao mellor lánzase a dalle vergallazos a xente que ao mellor sen a carauta nin se atrevería a chegarse. Posiblemente. E coa cámara pasa tamén o Claro. mesmo. Ao mellor, o non ter fisicamente as persoas mirando de frente, pois senteste de algún xeito máis en confianza para sacar a túa interpretación adiante. Sí, é máis como máis fácil disociar, sí, porque a túa cámara podes ocultar e intentalo porque unha das frases que a min me marca moito é de somos o noso pior inimigo. Entonces, ti estás te vendo, estás falando, estás poñendo unha voz. Xa a voz xa é disocial totalmente, porque nos escoitámonos a nos mesmos dunha maneira a través do noso cráneo e como a nosa voz chega aos demais, a primeira vez que a escoitamos sempre a odiamos, sononos super ridícula. Eu Eh, sempre digo, somos o noso pior enemigo, pero tamén o noso mellor aliado. Moitas veces costa sacar iso de dentro, pero tamén sempre hai un talento, sempre hai algo oculto que só espera a oportunidade para saír á luz. entón, a verdad que ti cando tes, por exemplo, eu que teño moi pouca experiencia, non tes un personaxe pensado, tes unha escena, chega un momento que se vai dar, estaste vindo arriba, ves que estás super motivado e dis, buah, aquí vou con todo. En cambio, se te estás vendo na pantalla, estás dicindo, joder, na miña cabeza sonaba espectacular, pero estou facendo un ridículo. Bueno, Iso, a cuestión é claro, pasalo ben. claro, iso é o primeiro de todo, pero iso, por exemplo, eu son profesora de dibuixo, eu sempre digo, unha das primeiras cousas que digo é nunca se critica aos compañeiros, o sea, aos rapaces que lles dou clase. Nunca se critica a obra do outro compañeiro, xamais, porque o primeiro que lle vai ver máis fallos é o propio que fixo o cuadro, sabes? O sea, máis fallos dos que lle vas ver ti non llos vai ver outra persoa.
Eso é a primeira cousa, sabes? O sea, por eso digo que o peor o do síndrome de impostor é do peor que hai, pero eso hai que sabelo, non vencer, porque vencer non se pode vencer, pero baixalo, baixar a o sea, que polo menos que sexa un susurro na máis, non un grito. Poñerlle un pouco a correa e telo baixo control de Mm, non me de estás aí, pero non me vas dominar. sí, Bueno, é un poquiño No, e aparte, sí, digamos que o obxectivo do rol é pasalo ben en conxunto, cun grupo de compañeiros claro. e de amigos. Non che van dar ningún premio, nin che van, digamos, pagar pola túa interpretación, non. O que tes é que disfrutar do que fas e facer disfrutar os que che rodean. E se te Ujú, equivocas, te equivocaste, pero non pasa nada. sí, ao final Recolles os pratos rotos, sacas o claro, prato novo e seguimos. sigues para adiante. Sí ou non, ao final, polo menos dende a miña xa moi punto de vista moi personal, é como non ser capaz de comunicar todos os matices que comunicarías eh, na túa cabeza, compartilo cos demais ata ese punto, sabes? xa, pero para iso tamén está o do, bueno, supóñome que xa o utilizades, pero o de estrelas e desexos, que é o da, moitas veces co da estrela, a ti pareceche que saíuche horriblemente mal unha escena ou unha escena que parecíache unha chorrada completa, sabes, que dixeches: "Vale, isto é un añadido, que non tiña nada que ver", e despois os compañeiros danche a estrea a esa escena, e dis ti: "Por qué?". E cando cho explican dis ti: "Ah, vale, pois parece que lle gustou", e iso axuda bastante, sabes? O sea, nese sentido está moi ben. Sí, digamos, o sistema como tal non o utilicei, pero sempre aproveitamos Ujú. a pospartida, a posesión para comentar un pouco que nos pareceu a partida. Si me gusta de preguntar que foi o que máis Xa, che gustou? Destaca un momento sí, ou é destaca... o mismo, sí. Bueno, xa falamos un poquiño do rol dentro das festividades. Agora, digamos, dándolle a volta á frase, eh, como vedes as mascaradas, os entroidos, os disfraces dentro das partidas do rol. Me imagino, antes non sei que xogos máis ou menos tocarás, pero me imagino que Alexandre dentro de Vampiro a Mascarada sería o máximo referente. De feito, todo o mundo de Tebras ten a súa propia liña chamado Teatro da Mente, que Mm, precisamente levar a interpretación a un nivel teatral, e cunha serie de regras para xogar en vivo. E bueno, pois, nese conxunto, pois, hai, por así dicilo, consellos para caracterizarse, para sustituir elementos que é complicado levar á mesa. E logo, por suposto, está a propia caracterización do personaxe, vestirse como a él, bueno, con todas as regras necesarias para levalo en vivo. Pero bueno, eso, levar experiencia ao rol en vivo, pero tamén convertilo en algo máis teatral. Eu diría que polo menos en Mundo de Tebras, eh, a experiencia máis desenrolada. Tamén hai máis xogos, sí. creo que alguén fixera algo parecido xa fai moitos anos para entornos de fantasía heroica. Logo tamén houbo xogos como Irmandiños a Revolta, Ujú. bueno, que fixeron o seu propio reglamento para xogar en vivo nun escenario histórico. A de Irmandiños veu despois bueno, eh, despois de moitos anos, pero bueno, a idea foi despois dos eventos que se fixeron en Santiago de Vampiro, xustamente, que xuntaron moitísima xente tamén, o sea, foi moi guai, o sea, ese evento.
claro, vías a xente de Santiago que aparecíanche xente disfrazada de vampiro polo medio e pensaban que era un entroido. O sea, vale que era no medio, o sea, pero sí, o sea, en no medio de Belvís con e Bonaval que tamén abriran. Pero dese estilo o de Irmandiños, por exemplo, a idea orixinal de Irmandiños viña de dun rol en vivo que se quería facer de Xogo de Tronos de antes da serie, de cando eran solo os libros. O sea, que se mirara de xente dun entrenador de cans pa levar os os guargos e todo, o sea, fora contundente eso. E despois fixeras o de Irmandiños. Ese é máis ou menos o mesmo, o sea, é coller o que tes por casa e disfrazarte. O sea, iso está. Eso está, digamos, a orde da día, pero Mm. xa máis fora parte da parte en vivo, máis dentro do lore do xogo, o sea, digamos, por exemplo, vampiro sempre das primeiras cousas que che di tes que manter unha mascarada porque si te descubren aí estaría máis presente. E non sei se hai máis xogos ou así que teñen este tipo de mecanismos. Eu así que coñezo o máis avanzado é Mundo de Tebras, que aparte o primeiro foi Vampiro, pero logo foron sacando para cada un dos xogos. O Lobisome, Mago, Gruait e Changue, le sacaron para todos. Pero logo eso, que hai reglamentos xenéricos para entornos de fantasía. Creo que hai algún para entornos de ciencia ficción, pero non teñen, digamos, unha ambientación concreta. Son reglas xerais para levar xogos xa establecidos ou escenarios dunha determinada temática para levalo ao rol en vivo. Sí, eu, por Sí. exemplo, recordo... No, di, termina. Continuando. No, dicía, por exemplo, por outro lado, o sea, de levar as festas ao rol, o sea, Ujú. non me acordo ahora mismo do nome do libro, pero Pathfinder, por exemplo, ten un libro específico de festividades que é basicamente de como meter festividades normais nunha partida. O sea, festas, o sea, igual que o Entroido, igual que eh, que Samaín o Halloween, que a Semana Santa, etcétera, etcétera. O sea, é para meter dese estilo. Era o que quería comentar. O sea, Sí, eu meter recordo as festas dentro da partida. dentro da partida. Sí, Mm. ese sería o seguinte tema que tratamos ahora nun anaquiño. O que recordaba é, por exemplo, nos xogos máis típicos, digamos, de fantasía pura, normalmente xogas nun mundo que a maxia, as habilidades, todo isto está como moi espallado. Eu recordo, por exemplo, unha partida, un xogo español, non recordo ahora, non sei se Aquelarre? no, Claro, Ah, é un mundo steampunk, eh, un pouco posapocalíptico. Non recordo ahora mismo o nombre da ambientación. Bueno, un mundo posapocalíptico moi tipo a película Wild Wild West, non sei se vos sona, de Will Smith. uh-huh. Em, Steampunk, sí. sí. Non sei se o xogo é Steam States. Ah, vale, sí. Sí, cal. Sí, estaba Mm. ahora co Steam, digo, Cando- algo do Steam tiña No o Steam States. Digamos que nese mundo, nesa ambientación, a maxia é moi potente, pero está completamente prohibida. O sea, se ti xogas un personaxe con capacidades máxicas, tes que manter o perfil baixo porque as autoridades van por ti a mínima de cambio. E digamos que é un pouco así a experiencia que eu tuve a parte de vampiro ou lobisome de manter eh, unha mascarada dentro da partida. Claro, ese é o detalle, o sea, que sempre lle digo á xente cando lle digo, cando alguén
empeza a xogar a vampiro, dime, é vai de xogar con vampiros. Non, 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 vai de política. O sea, no sentido de que levas uns vampiros, pero normalmente vai ou ir en contra das élites ou ir apoiando as élites, pero intentando cos tejemanejes que hai por todas as, o sea, con todas os líos que hai entre o Sabbath, a camarilla, etcétera, etcétera. Entón, ten ese lío de que ti tes un personaxe, pero vai, tes que estar dentro de, tes que aparentar para que basicamente non veñan os cazadores e desaparezca, ou os lobisomes mismamente, entón tes que aparentar ser un vampiro, pero suaviño. sen que se note moito. Entón, nese sentido é o que mellor vai referido no sentido de que incluso aparentas ser un persoaxe que non é un persoaxe. O sea, estás interpretando un persoaxe que está tamén interpretando outro persoaxe. Sí, eso dentro da liña é tamén das primeiras cousas que me dixeron a min de isto ao final é como vai de traicionarse uns aos outros, sexa os NPCs ou os teus propios compañeiros, xa é cousa túa. Pero tamén, a ver, ten tamén un forte componente social, realmente. Mm. Digamos, a fantasía medieval, o comezo típico digamos, os persoaxes encontranse nunha taberna, pois en Vampiro atópase nunha recepción ou unha festa do príncipe. Xa. Falando das recepcións e das festas do príncipe, parece como moi natural, ¿no? O tema que vos contábamos, que nos adiantábamos fai un anaquiño, aproveitar un evento social, unha mascarada, unha festa para facer as escenas, digamos, ou máis épicas da campaña, ou as presentacións, ou o momento de poder aproveitar para levar os plans a cabo. Como vedes como, digamos, para a xente que nunca dirixiu ou que tal, como recomendaríades adaptar unha mascarada dentro dunha partida? Pois, a ver, por un lado, te podes conseguir que todo o mundo se vista para a ocasión, se non é posible tampouco pasa nada, pero digamos que cierto ambiente festivo, incluso mellor con algún elemento en riba da mesa que suxira ese escenario, ou mellor incluso unhas máscaras ou incluso un sombreiro, pero que de algún xeito crea ambiente. E O me... logo, precisamente, unha festa. Non, non, dicía, ou mesmamente a música, cambiarlle a música Normalmente a a partida, música, menos. Mm. sí. E logo, precisamente, a festa é, digamos, unha ocasión na que poden confluir elementos moi diferentes. E aparte, en moitas historias é moi clásico que a festa sea o detonante da acción. Ou produces un asesinato, ou producese a desaparición dun obxecto, ou aparece un misterio que ten que ser resolto dentro do marco da festa. Digamos que pode ser unha ferramenta para dar impulso á acción que leve logo máis adiante a aventura. Pero precisamente eso, unha festa tamén permite que personaxes que ao mellor non se coñecen ou que normalmente non se relacionan entre sí podan confluir por distintos motivos, aínda que só sexa divertirse. Ou tamén o clásico de sabemos quen é o malo, sabemos quen é o malo final, non estamos ainda preparados para ir contra el, pero vámolo meter, o sea, como máster, o sea, meter os xogadores nunha festa de máscaras
e meter no medio da festa o inimigo. O sea, e meterllo por aí en plan, incluso que el que los coñeza, que el relaciónese con eles, e que eles seipan que o que co que se van ter que enfrentar no futuro, pero que ahora mismo non son capaces. Esa esa non me sei a palabra, pero bueno, basicamente a sensación de teño o diante, pero non podo loitar con el agora mesmo porque estou en público ou non estou preparado. Iso os xogadores hai moitas veces que ese sal, esa sal pa o persoaxe senta moi ben. O sea, está moi ben. Sí, enfrentar, digamos, a unha situación na que non é todo tirar Mm, para diante, sino que te tes que controlar porque sabes que probablemente as consecuencias sean catastróficas. ujú. Incluso utilizar a festa como un ritual esotérico, en plan de a festa como Tamén. algo que é necesario facer para manter a orde cósmica. Ou incluso que a festa pode ser un ritual para liberar algo. Ujú. Pode ter moitos significados. Ou unha festa de tamén de mascaradas para como o grupo ten que roubar nesa mesma casa utilizan a festa para infiltrarse. O sea, o clásico de 007 ou de película de espías clásica. Entón, tamén é o rollo de somos uns ladróns, temos que aparentar ser nobles para despois entrar a roubar, sabes? Son detalles así que dá moitísimo xogo unha festa de máscaras, moitísimo, moitísimo xogo. Falamos das virtudes, ¿no? Do que pode aportar. Me gustaría, digamos, tamén como xogador novato en torno de xente que está probando, gustaríame preguntarvos por unha cousa así un pouquiño, digamos, non sei como dicilo, o sea, negativa ou mellor que é fácil meter a pata. Por exemplo, en Vampiro é un xogo moi social donde as normas están moi establecidas, entonces a liberdade do personaxe, porque as consecuencias serían horribles, como está moi coartada. Entonces, tes que si ti, por exemplo, empezas a xogar a Vampiro, a túa primeira sesión moitas veces, como decía Alexandre, é directamente a festa do príncipe. O sea, o vampiro ten, se non me equivoco, corrixídeme, ten unha obligación de cando chega novo a unha cidade presentarse ante o príncipe. Entonces, son unhas situacións dunha etiqueta social tan férrea que si, por exemplo, o xogador aterriza o primeiro nesa escena, o mellor síntese moi encorsetado de non podo facer isto, non podo facer, vou intentar roubar, si como lle vas roubar ao rei se acabas de empezar a camiñar, sabes? Entonces todo o que intentas como tende a fracasar porque claro, estás nun entorno que está moi por encima das túas posibilidades. Como controlaríades iso ou enfocar esa posible Pois frustración? ofrecendo precisamente oportunidades ou tentacións, por así decilo, de que o personaxe poda ir máis aló da etiqueta. O mellor, precisamente como parte dos eventos de festa, pois hai un momento en que a atención dos presentes está dirixida cara ao príncipe ou cara a quen este soltando un discurso ou cara a alguén que o mellor acaba de meter a pata ou que está tendo unha interpretación especialmente interesante. En ese espacio baleiro é cando o persoaxe xogador ten a oportunidade de tentar actuar. E logo xa veremos o que pasa. Algún recordo ou Porque así precisamente anécdota que unha festa está chea de eventos Ujú. que, bueno, e tamén é moi probable que precisamente en calquera momento a atención dirixase cara a un punto
e outro que de descoidado, por así decirlo. Xusto iso, o sea, sacarlle o foco ao xogador, quitarlle o foco de que el non sexa o que o Protagonista. foco non está, que non este, que non sexa o protagonista, que o foco está noutro lado. Algunha anécdota así divertida ou así que recorredes roleando nunha mascarada, nunha festa? Vosa de algún compañeiro, dirixindo? Pois eu lembro, xa fai moitos anos, era unha historia de vampiro, pero na idade romana. Bueno, en concreto no escenario da invasión de Britania. Os nosos personaxes pois eran un grupo de vampiros que foran convertidos polos deuses de Britania para deter os romanos. E a noite antes do enfrentamento, pois houve unha celebración. Eu lembro que, aparte, pintamos a cara con runas azuis, bueno, metémonos no personaxe, e esa celebración foi moi divertida. Pola túa parte, Ants, algunha que Eu, recordes? eu teño dunha vez uns xogadores que, bueno, estaban nunha, bueno, na partida que teño eu que a base é o videoxogo Xenoblade. Un do, estaban nun dos titáns que, bueno, os continentes son titáns que están vivos, o sea, móvense e podes ir, vas por encima deles. Estaban xusto nun que tiña forma de tortuga, de tartaruga, basicamente estaban nunha festa, coñeceron varios personaxes, pero nun momento o que era a maga e máis o bárbaro puxéronse subíronse a tarima e puxéronse a contar chistes sobre tartarugas. Toda a mesa empezou a chorar de risa. O sea, ese foi un momento moi para recordar, a verdad. Hubo que darlles regalo, porque con iso hubo que darlles regalo. Se faz chorar de risa toda a mesa, hai que dar premio. Eso é máis difícil que un 20 natural. Xa. Bueno, a final, noutros episodios casi sempre acabamos tirando o típico D&D, fantasía medieval. Parece que as interaccións sociais e a festa acaba levando outro dos pilares que é sempre Mundo de Tebras, non? Porque Eu creo que tamén foi un un pouco xogo boísimo tamén. foi un pouco que marcou o estilo propio do mundo das tebras. Por un lado, interpretar a criaturas que normalmente eran adversarias, e por outro, precisamente, a importancia da interacción social, aínda que moitas veces a marche do sistema ou do xogo anterior, os personaxes xogadores poden levar interacción social pola súa conta sen ningún problema. Sí, sempre como, digamos, a oposición, como falábamos antes nos entroidos, no? De que si eras de cidade ou si eres de aldea, si eres... aquí parece que tamén hai unha pequena rivalidade, no? Eres de vampiro ou eres de No, D&D? eu evidentemente a min eu teño os meus xogos favoritos. Por suposto, gustame moito Vampiro, tamén gustoume moito A Chamada de Tulu, tamén teño xogado moito Aquelarre, e bueno, teño tocado un montón de paus, precisamente eu o que busco nun xogo entretemento e diversión, aínda que eso, que teño os meus favoritos, pero non teño ningún inconveniente en xogar a distintos escenarios, a sexan ciencia ficción, fantasía heroica, fantasía urbana. Sí. E por suposto, hai gustos, pero bueno. Eu creo Sí. que máis aló do xénero, o propósito do rol é entreter. E se todo o mundo na mesa ao final dunha sesión termina escachando coa risa ou termina pasando ben, cumpriu a súa función. Mm. O marche logo
de que che gusta mellor un enfoque máis de acción ou máis social, eso é indiferente. Sí, ao final iso vai máis na mesa e o sistema adáptase, pero sempre dá a sensación como que certas ambientacións chaman máis a... Por exemplo, si xogas a chamada de Zulu, tende a investigación, a resolución de misterios, Sí. de puzzles. Xogas Vampiro ou Mundo de Tebras cara a interacción social. Si xogas Mazmorreo, vas xogar o combate. Pero no equilibrio está a virtude, digamos. Polo menos desde o meu punto de vista. Non son equilibrio, eu entendo que, home, cada quen ten os seus gustos, ten os seus momentos de preferencia, pero a cuestión é divertirse en conxunto e, por suposto, respetar os gustos dos demais, xa sexa no xogo, na música, no cine ou no que che apetece. Eso é, eu, por exemplo, poño sempre, de exemplo, teño 3 mesas que son moi diferentes entre sí, o sea, digo, nas que son máster. O sea, teño unha mesa que non os sacas de Dungeons e non os podes sacar dali, pero tamén digo que non son solo mazmorreo, o sea, con esa mesa teño temporadas que mellor pasan 2 meses enteiros xogando todas as semanas sen tirar unha sola tira de dado. O sea, que tamén pode ser narrativo. O sea, pero non os sacas aínda que sexan totalmente narrativos, non os sacas de Dungeons, non hai maneira de que queiran aprender outro xogo, non os sacas. O sea, teño outra mesa que normalmente se xogamos campaña ten que ser en Pathfinder, pero se lles apetece one shots si que dalles igual o xogo, o sea, e aparte prefiren xogos de... E teño outra mesa que son moi aparte faime moita gracia porque case sempre xogamos ou Tulu ou Cult ou algo de medo, pero sempre teñen o sea, son moi mixiricas en certa maneira, o sea, son dalles moitísimo medo todo, pero encántalles pasar medo, o sea, nese estilo. O sea, é un exemplo mismo, o sea, tes que adaptarte á mesa. O sea, igual que hai o que dice, igual que hai estilos de cine, hai estilos de rol, o sea, hai 50 fai anos, nos anos 90 o mellor tiñas o sea, Dungeons, Tulu e Vampiro, e xa, o sea, para topar outra cousa non a atopabas, pero agora hai que se Liminal, que se Aquelarre, que se, o sea, que se Baesen, hai, o sea, Raven, hai moitísimas cousas para xogar, o sea, se non che gusta unha cousa, será por xogos, é o que se di, o sea, non che gusta, hai 50.000 máis. O sea, ahora telo moitísimo máis fácil para topar o que che gusta especificamente. Sí, ahora a verdad que a variedade, sobre todo, como pausa nas afeccións en xeral, cando hai un tempo de auge, non sei, non me sale a palabra galega ahora mismo, pois como foi eso, tras a pandemia, outras... Parece que eso, ahora que estamos chegando a película de Dungeons, a serie de Vox Máquina, parece que como que se está liberando sobre todo, a estigma que tiña este hobby. Falabades antes do evento de Vampiro en Compostela. Eu recordo algo prácticamente de preadolescente, que cando empezas a falar de todo isto, eu estaba nesa época de intentando averiguar como se xogaban as cartas Magic. Claro, pero coincide un evento grande a nivel Compostela, o que decías, Zona Bella, Belvís, zona de Bonaval, tamén se pensaba en utilizar a Alameda, pero penso que non se lles deixou Non ao lle final. deixaron. Ujú. No. Ese era o recordo que tiño. Pero claro, Tamén tiveron problema con Belvís porque houve un rapaz que como non tiña iluminación como ten agora, pois o sea, non sei se o sea, ou doblaron no cello ou romperan, non me acordo moi ben. Houve que chamar a ambulancia. sí, eu recordo en esa Mm. época era pois o rapaz este
do crime da katana, o asesino Xa, das cartas, digamos eu, non sei que ano foi isto, pero recordo como ter Creo que, 10, 12, creo que o crime de 95, Rose foi no 96. 1994, 94. Sí, 94, vale. pero o da katana creo que foi 1 ou 2 anos despois, así que poida que fose Mm, no 95. Sí, non sei se sí. penso que o evento de vampiros se repetiu un par de veces en Compostela. Sí, No, pero o evento de vampiro foi no 2005, 6, ahora mismo non me acordo. No, penso que 2007, non teño a mirar, 2000, da igual, sí. 2006 eu xa vivía aquí e recordo de máis cativo o evento que a nos dicían no, é que esa noite non se pode sair, non se pode ir á zona bella porque vai estar todo xente disfrazada e vai ser perigoso. Sí, sí, eso, bueno, Xa eso che digo. eu xa estaba na facultade e acórdome de entrar en historia, Mm. e chegar arriba e ver os carteles co símbolo do ANC, coas manchas de sangre e poñía tú eres el siguiente, acórdome de ter 3 compañeiras na porta así asustadas, eu acórdome de entrar e dicir, partida de vampiro, entrar, e que as outras mirándome para min, eu, sabes? Pero, Sí, a claro, min cádrame os anos que decía Alexandre en torno o 94 ou 96 cádrame, porque o recordo que teño era con 10, 11, 12 anos, eu son do 84, e recordo eso, que eu estábamos eu máis un amigo investigando un pouco o rollo das Magic, e claro, a xente da nosa idade era como que nadie tocaba eso. Íbamos a tenda esta típica pequeniña gata tola, chámase, ali en... a catatola, sí. E claro, nos Eu, decían, no, sí. no, digo, que sei que foi máis alo do 2002 porque é o mesmo, o sea, eu non cheguei a Santiago hasta o 2002 e eu xa estaba en Santiago cando foi o evento este. O grande, porque fixeran outros anteriores, Eu digo o grande o que viñera a Televisión de Galicia e todo a sacar, bueno, pois os a anteriores sempre sacar deben o de ser nos 90 e o que mm, si asistiches si xa debe ser a partir do 2000 e algo. Sí, mm, pode ser que no 2000 e algo tamén hubo unha que se falou máis na televisión e demais. Eu ese chego, recordo como das primeiras que ninguén lle sonaba de nada, sóname tamén eso que empezaran a preparar a partida, que se puxeran cartéis, como os didís da universidade, xente, o sea, incluso no correo, sabes, no periódico, que decían, no, apareceron unha serie de cartas todo pola Virxe da Cerca aí pegadas, que eu recordo velas como unhas cartas e naipes, xa falaban, no, que o mellor é o asesino da baralla, que non sei que un imitador, o sea, pero a ese nivel de alarmismo chegaba a xente. sí, e xente indo a Toribio, a donde o Sí, basicamente o de Armería. armas pa buscar a Sí, armería para armería. buscar o sea, armas porque dicían que iba a haber un evento de locos. Sí. Iso tamén o escoitei. Sí, nos na nosa mocidade frecuentábamos eso. Toribio ou a tenda esta do Cobo, que tiña moitísimo navallas, coitelos e demais, e había outra xusto na Verxe da Cerca que non recordo agora o nome, que tamén tiña cousas de pesca e deportiva e demais. Sí. Era como o Esa é noso a única, esa é a que pechou, as outras dúas ainda siguen. sí. No, do Cobo pechou tamén o ano pasado, creo. Bueno, pensei que dicías a que está ao lado da no, a que está, xa non me acordo da calle. Da igual, sí. O sea, Toribio sigue estando. O Sí, sea, que eu penso que é a única das tres que eu digo, penso que é a única que sigue. Ou incluso a deportiva, creo que sigue vendendo como máis A cousas de Deportiva deporte, creo que pero segue, mm. ali por Virxe da Cerca un pouco ao antes. final, xusto ao final de Virxe cerca despois da baixada da zona bella, da costa.
Ese é o recordo que tiñamos. Claro, a xente pois tiña o mito de o que dicides vos, é xente tola, disfrazada, ou que vai estar bébeda ou consumindo sustancias, non vallas. O sea, non vallas por ali, Xa, non xa. podes salir, non vallas. A nós o que nos decían eso cando empezábamos cas Magic e tal, porque eu tiña algún primo aquí de Madrid e aquí a xente en Madrid sí que xogaba as Magic, os rapaces de 10, 15, 12 anos xogaban como un xogo máis. Ali en Santiago non o vías. Polo menos nos círculos dos colexios non se che ocurría. No, no, por E, eso no. claro, che decía, no, aí xoga a xente, xoga na universidade, xoga na cafetería de historia ou na cafetería de matemáticas. Claro, diste, como vou meter aí con 15 anos a xogar ao Magic cos rapaces de 20? Na de historia e na de bioloxía era onde se xogaba máis. E aí foi cando, eso, tes o choque e diste, o sea, parece que teño o hobby, pero non teño todavía a idade adecuada para moverme nestes círculos. E aí foi O onde... que dis Ujú. Claro, o que diste desde a pandemia sí que houve un boom así de xente xogando. Eu acórdome porque eu, claro, xente nova, o sea, xente da miña idade sí que atopaba, pero xente nova, o sea, que se quixera, o sea, a maioría Aprender. da xente que coñeciera, xente da miña idade, pero que xa acabaran a carreira, estaban traballando e querían volver a xogar o rol, porque deixárano durante a carreira, etcétera, etcétera. Pero xente nova de 10, 12 anos, como cando empecé eu, que estivera que quixera xogar, non atopaba nunca. En cambio, desde o 2017 máis ou menos, o sea, 2020, sí que houve un boom de xente nova que está, o sea, que sí que se interesa. Parece, Creo que foi a iso pandemia, realmente sobre todo en pandemia. o detonante. Sí, vos que levades moito tempo no hobby, porque para mí foi un descubrimento maravilloso, en plan de eu teña familia ali todavía en Galicia, bueno, sobre todo eu con que máis, obviamente con máis relación tiña era co meu pai de personas no meu entorno galego falantes. Entón eu sempre aproveitaba de, vou chamar ao meu pai, vou falar, e sempre aproveitaba como de cambiar e falar galego con el, porque cando ti vives pois, noutro sitio, ao final pásache que expresións ou tal sempre te acordas, pero a palabra xusta ou como que se oxida a uso da linguaxe. Mm, Eh, Parece vocabulario, sí. mm, xa. Non realmente non tes unha interacción ou non lees ou ves series en galego ou tal, perdes vocabulario. Mm, cando moitísimo. cando coñecichedes vos o mundo de... Porque para min, eso che digo, hostia, que se pode xogar ao rol, que se pode xogar en galego, ademais como me pasa con moitos hobbies ou moitas cousas. A miña moza é daqui e di, joder, ao final imos ter que acabar en Galicia, porque os amigos son de Galicia, a xente que compartimos afeccións son de Galicia, a xente que... entón descubrín, Yeah. joder, podese xogar ao rol, podese xogar en galego, entón, pois, aí a uno as dúas cousas para min é unha corriente, digamos, relativamente moderna. O sea, nunca se me ocorrera. Dis xogar en galego ou xogar en Xo- xeral? Xogar o rol en galego. Bueno, xogar ao bueno, claro, eu na cando era nova, o sea, o sea, xogabas en galego porque era o que falabas. Pero en Santiago sí que non había maneira de atopar polo menos na miña o sea, principios do 2000, para atopar unha mesa, con xogadores galegofalantes costaba, costaba bastante. O sea, A miña experiencia é ah, semellante, de feito, a maioría dos meus xogadores, da xente que coñezo que xogaba o rol, era mayoritariamente castelán falante. Había algún, sí, que falaba en galego, pero unha mesa en galego moi complicado de uf, atopar. moi, moi raro. Mm.
Eu penso que, desde o meu punto de vista, vendo a xente que era moi hardcore, incluso dame a sensación hoxe en día, xente que utiliza os manuais en inglés e prácticamente, a parte que é todo do sistema, tira cara, é máis fácil que tires cara ao inglés, cara a unha lingua estranxeira que non dominas, que tirar cara a nosa terra e retomar o galego. Que como o material tampouco se publica moito. No, porque realmente xogos de rol en galego, máis alá do que mencionei aí de Irmandiños a Revolta e as crónicas de Gaile, que o resto Mm, son cousas moi de andar por casa, non? Por así dicilo. Non hai, digamos, ninguna editorial que apostara por algún proxecto máis alá de ser dous. Logo xa, eso, realmente é o claro, traballo da xente que sí, que traduce, que ao mellor mm, colle o sistema de dragóns e mazmorras e vai traducindo os termos e adaptándoos ao contexto galego, pero son xa, iniciativas persoais, non hai, persoais todas. digamos, unha oferta reglada. Incluso, por exemplo, eh, Vampiro, Mundo de Tebras, sempre se basou en zonas locais, ¿no? Por exemplo, Londres Nocturna ou O meu primeiro nocturno foi Vigo. Con foi eso Vigo. digo todo. Pero Pero en Vampiro de maneira normal creo que as primeiras partidas que facemos propias sempre a facemos na zona, o sea, sempre as ambientamos para nosotros, porque eu teño a de Santiago. incluso Pero eso, claro, se cando son buscas localiza, unha mega urbe con historia, tal, pois Xa, buscas unha cidade grande, aí que as cidades, bueno, hai xente que diría que é moi xeneroso chamar as cidades en Galicia. sobre todo Santiago, cando falas con xente de Coruña ou de Vigo, sempre está o de, no, Santiago é unha aldea. Pero tamén o bueno, dicimos nosotros, é unha aldea. ningunha cidade de Galicia diga polo menos 1 millón de habitantes, así que Si, no, o que eu me refería a eso, que inda que as partidas propias adaptas a cidade, normalmente adaptas a cidade, o sea, Vigo nocturno, Santiago nocturno, pero castelán. O sea, adaptas as costumes, pero non o idioma. Xa, Son, bueno, claro. digamos, ahora sí, iniciativas como Galicia Rolera, Irmandades do Dado, hai incluso un pouquiño a nosa, que como queremos retomar, como que falabas antes da xente que acabou a carreira e quere volver ao rolo, xente que Mm, xa non estamos en Galicia ou vemos que tal, ou que se perde, que tiramos polo galego. é que realmente moitas veces o punto de ruptura co rol é a entrada na familia e no mercado laboral. xa. Aí, digamos que o tempo xa se volve máis escaso, máis valioso, e logo tamén, digamos, cando a xente ao mellor ten que ir a traballar a outra punta do país ou noutro, tamén vaise perdendo ese contacto. Pero bueno, precisamente as redes sociais permiten retomar ese contacto e incluso tomar contacto con xente que vive noutros lugares e que en principio non coñeces físicamente. Mm. Sí, a verdad que é como a sorte dos nosos días, para algúns a sorte, para outros a desgracia, porque sempre hai quen abusa destas cousas. E nada, pois hasta aquí chegaría un pouco o tema do programa, estamos nas 2 horas, penso que sí, Dixeches sí, 1 hora, ao principio, xa viches? sí, a idea entre unha horiña e media, nas dúas ir acabando, se queredes facer algunha reflexión ou algo. Que Bueno, se xogue máis pois, en galego, esa parte. bueno, en primeiro lugar, feliz entroido e aproveitade estas datas nas que moitos terá vacacións, o mellor tirar por algunha partida relacionada con esta temática. As ferramentas están aí, o entroido da mesma forma que é unha festa de disfrute, de desafogo, de crítica social, pois pode dar lugar a unha historia con eses mesmos elementos.
ou mesmamente un día, o sea, se vos xuntades varios todos disfrazados, é cuestión de poñerse ao redor dunha mesa con eses mismos traxes que tedes nos que estades disfrazados agora mesmo, interpretalos. E iso é unha partida de rol. Ala, ya está. É moi fácil dar o salto nestas datas. Mm. Bueno, nós temos no programa, o que pasa que hoxe como foi así un pouquiño máis improvisado, máis oficial, temos unha pequena tradición que é que os invitados deixan unha pregunta cara ao siguiente. O que pasa que na improvisación pasouse a min coller a do programa anterior e non teño ahora medios para tela man. Intentaremos facervos a pregunta un poquiño pos entrevista para ver como podemos logo aproveitar a resposta. E nada, se queredes deixar unha pregunta a cegas para a próxima persona que este no vosso lugar. Pues así Teño de unha súpeto. Lidi? No, así de súpeto non se me ocorre o que é dicir. Si tes ti claro antes, mentras damoslle un Sí, sí. eu teño bueno, se vai ir referido tamén o de rol, hai unha frase que sempre me gusta moito porque a xente tolea un pouco, a veces que non, a veces que sí, pero se tiveras que no que che queda de vida rolera só xogar con un sistema, cal sistema collerías? Lo que dicíamos de ahora que hai moitas opcións, ahora vas coller solo un. Pois mira, relacionado co tema deste programa, preguntaríalle se algunha vez o seguinte invitado ou invitados algunha vez se caracterizaron para xogar a rol en vivo e de que? Vamos, que conten a Mm. súa experiencia. A súa experiencia de vivo ou de disfraz para xogar en mesa, non? Sí. Correcto, pois nada, moitísimas gracias por vir, gracias por estar aquí con nós. Un placer tervos, para próximas estamos en contacto. Moi Moi ben, agradecido graciñas a ti por convidarnos. moi agradecido de Sí, poder gracias a ti compartir. por reunirnos. Si, é o traballo, digamos, hoxe son o que está dando a cara, pero bueno, o traballo tamén dos compañeiros, tanto de Zupe, Yes e Secho, mandamoslle unha aperta desde aquí, que sempre estamos traballando para, bueno, eso, para unha vez ao mes ter un ratiño de poder esbardallar e falar libremente, aproveitar a nosa lingua e a nosa ficción. Moi boas noites. Boas noites.